Moi boa noite, hoxe na nosa entrevista diaria tócanos falar de música, tócanos falar dunha referencia que sei que da súa modestia non vai recoñecer como tal, pero remito vos aos feitos. Con el falábamos tranquilamente hai 20 anos aquí de música, hai 30 e aquí segue. Falamos de Genel, integrante do grupo Super F. Boa noite. Boa noite. Pois, o dito, levo aquí 30 e pico anos, cambiaron os músicos, cambiaron os grupos, pero Genel sempre estaba por aí. Genel é xente que está con Genel, cos como son. Sí, a verdade, levamos moito tempo xuntos e levamos moito tempo na música, iso é certo. Sí. Con diferentes proxectos, con aquelas, incluso asociacións locais, cando había máis movimento por parte da mocidade, ou polo menos, non sei, igual non é certo, porque os rapaces fan música por outra forma, pero había máis traballo conxunto, mellor, máis compenetración, máis... Sí, bueno, había eran todos os grupos basicamente de rock e tal, agora non sei, sí que creo que hai algúns proxectos que non son de rock and roll, pero sí que hai, creo. Digamos que era máis común antes, estou falando de experiencias como de cagar, por exemplo, que a xente pensará que falamos en chino, incluso cagar sen axuda, escatolóxicamente, pero sí, ese proxecto que xuntaba toda a xente que tiña unha mesma intención, un mesmo obxectivo de facer música e de facer música rock. Sí, e fixeronse además varios concertos no pobo dos grupos, e incluso o festival o Naviza, que se fixo tamén para apoiar aos grupos locais, traendo tamén algún cabeza de cartel importante a nivel nacional. Sí, había un pouco máis de... Bueno, había, de feito, era unha asociación, Cagar, colectivo de grupos das Pontes Roqueiros, o que non saiba. Vale, así amañamos o escatolóxico. Non é un verbo de calquera xeito. Escatolóxico. É evidente que antes o mellor había ese traballo que dicíamos máis conxunto, non é outra cousa, ni mellor e peor, simplemente un reflexo da sociedade actual. Hoxe en día somos máis individualistas, hai un montón de proxectos, de rapaces novos, se necesitan outros elementos, se fai outra música, hai outras inquedanzas. Sí, agora hai outras cousas, non? Nosotros seguimos no mismo, somos artesanos artesanos do rock and roll, digamos. Sempre estamos aí no mismo. Pero podese variar seguindo no mesmo, porque Super F cambiou moito, as formacións que estiveches nin che digo, pero o propio Super F de agora non é dai unha década. No, bueno, claro, vas evolucionando, vas collendo recortes, escoitando música, intentamos ter as orellas abertas a outras cousas, e si, sempre vas evolucionando, igual que evolucionas na vida, pois se suele evolucionar tamén na música. O venres estades tocando aquí na casa, temos a presentación do novo Super F ou é outra volta do Super F? A ver, a presentación do disco xa fixemos, do novo disco, fixémosla fai 2 anos, que xa pasou o tempo moi rápido. Agora seguimos presentando este disco, máis as cancións de antes, bueno, basicamente o Super F de sempre, coas cousas da hora. Pero coa xente tendo tan en mente a cercanía de On Fire, o mellor si que é unha volta ás orixes, ou non? Sí, bueno, o de On Fire foi un paréntesis entre... Gravamos 2 discos, con Super F empezamos no 2009, gravamos 2 discos, presentámolos por toda Galicia e algún sitio máis, e despois fixemos unha parada de descanso, que non foi descanso, porque ao pouco tempo xa estábamos tramando o de On Fire, que era o tributo a Jimi Hendrix, que tanto lle gustaba a More, o guitarrista e cantante de Super F, e, claro, non nos podíamos negar. Ademais, Jimi Hendrix era unha cousa moi golosa e, bueno, empezamos a traballar nos ensaios, botamos 8 meses ou por aí ensaiando, e despois salimos e botamos con On Fire, pois como 5 ou 6 anos, creo que foi. E despois voltamos, bueno, tamén decidimos que había que parar, porque había temas novos, que son os que salen neste disco, paramos para gravalos, veu a pandemia, cando xa xusto acabamos a grabación en febreiro de 2020, xa tínhamos pensado sacar o disco, preparar todo e tal, e apareceu o COVID. E entón botamos outros 2 anos parados casi. E cando retomamos outra vez con Fire, pensando que tal, bueno, ao final volvimos a sacar o disco, estamos aquí, sacámoslo no 2024, por fin,
presentámoslo aí no Lobby, e agora seguimos tocando e seguimos de xira, agora con un aliciente máis, que vamos a facer unha mini xira con outro grupo que se chama Madame Bear, que canta Carla de Figueredo, moitos ao mellor xa coñecedes, é unha chica que cantou en varios grupos, no Hellbackers de Cedeira, que eran os Eternos, pero bueno, unha parte deles con ela, cantou con outros grupos, tamén fai cabaret, é unha tipa moi polifacética, que fai e que canta moito, é moi ben. Fai soul, basicamente, e blues, hai que verla, porque canta moi guai. E con esta formación teñen temas propios e, teñen tamén en Spotify, podes escoitar, e en YouTube, para o que teña interés, e está moi ben. Entón, vamos agora a facer unha mini xira con eles, por varias provincias, en varios sitios así bastante importantes de Galicia, e a ver. Porque empezades por As Pontes, pero non é un concerto puntual entre Super F e Madame Bear en As Pontes, hai todo un proxecto común, non? Sí, temos un proxecto, en principio son 4 concertos, estamos tramando de facer algún máis, estáse falando cousas e tal, pero, de momento non podemos confirmar nada. Pero sí, hai 4 xa datados, que vai ser no Clavi, en Ferrol, na Sala Urania, no Clavi en Lugo, e no Garufa na Coruña, a parte deste daqui. A parte do Lobby, que temos xa este venres. Falabas ao momento do On Fire como pasado, evidentemente se pechou, pero non lle poñeis o candado, non? Claro, está en stand-by, digamos, está aí. De feito, nos nosos concertos de Super F sempre cae algún tema de Jimi Hendrix. O sea, non é só as cancións propias, sino tamén as versións, e sempre cae algunha de Jimi Hendrix. Pandemia aparte, sorprendeu-vos a acollida, a demanda que tivo On Fire? Sí, a ver, é un pouco porque Jimi Hendrix non é un tipo que conoce todo Dios, eu sempre o digo. Pasa como co Che Guevara, todo o mundo conoce o careto do Che, pero a mellor pouca xente, pouco porcentaxe desa xente coñece a súa obra, e como Jimi Hendrix pasa un pouco así. Entón, hai sitios onde houve moita xente, non é tan mediático como un tributo a Dire Straits ou a Queen, un rollo así. Entón, sí que hai sitios onde foi moita xente, e en outros sitios, como que non había tanta, non? Pero, estuvo moi ben a experiencia, porque además tamén aprendes moito. Jimi Hendrix era un maestro, un compositor, aparte da fama que tiña como guitarrista, un compositor de temas, a mí me parece brutal. E, con esas cousas sempre aprendes. O que vexo que non parades. Sempre estamos en stand-by con algo, pero mentre xa outra cousa, estou seguro que aparte de que den stand-by, estáis con Super F, que xa se están preparando unhas cousas. A proba está na colabora con Madame Bear, pero pasado mañá aparecerá outra, non? Sí, nunca se sabe, a ver que parece, sí. Hai cousiñas tamén por aí, pequenas e tal. Fixemos tamén isto agora co tema de teatro, con Juan Anillo. Con Juan Anillo estivestes no directo con Dejarme Solo. Sí, eso, e hai máis cousas por aí, pero de momento non nada así público. Son curioso, por sois un grupo moi concreto, é dicir, todo o mundo sabe que estopa cada topa Super F, pero, sin embargo, sois un grupo tremendamente aberto a novas expectativas, a novas experiencias, moi permeables, non? Sí, a ver, temos gustos moi variados, e entonces, non sei, todo é interesante dentro das nosas capacidades, facemos o metémonos donde podemos, ou donde nos chama. Importante tamén o manter case a formación hoxendía, porque as formacións varían continuamente, vos variastes, evidentemente, deses 12, 13 anos que levades, non? Calculo. Con Super F estaba Ana en principio, nos 2 primeiros discos, pero cando fixemos o parón para empezar con o On Fire de Jimi Hendrix, ela decidiu parar, xa o de Jimi Hendrix era trío, e,
Agora estamos os tres e seguimos os tres desde, pois mira, desde que empezamos os tres xuntos. Bueno, eu con More xa levo desde o 96 ou 95, e César incorporouse cando montamos Dr. Frankenstein, que foi no ano 2002, debutamos co primeiro Naviza que houve aquí, e levamos os tres xuntos desde o ano 2002. Pois imos che parece con concerto xa do Venres, como vai ir ese repertorio? Porque evidentemente está aí o último disco, como dis, pero a xente pide as cancións de sempre tamén de Super F, vos encantados de tocalas. Sí, claro, a ver, creemos dentro da modestia que hai cancións interesantes para das de antes e das de agora tamén. O repertorio será un pouquiño máis corto porque somos dous grupos, entón tampouco vas facer un concerto dunha hora e media, pero sí, estará un pouco máis escollidas as cancións, e ao mellor hai algunha sorpresa tamén por aí. Estou seguro de que haberá, non sei cal, pero estou seguro de que haberá sorpresa sendo vos. E algo en conxunto con Madame Ver? Pode ser algo aí que teña que ver ca sorpresa esa. Ten que ver con sorpresa. Sí, pode ser. Vale. Toca no auditorio, unha vez máis. Os grupos gustalle o formato concerto, evidentemente, pero non temos máis que ver o tempo que está facendo aquí, o país no que vivimos. Ao final, hai que recurrir a espacios pechados, xa sexan salas, xa sexan auditorios. Sentidevos cómodos, non? No local pechado. Sí, a ver, o noso hábitat natural é un garito, ou sea, unha sala, sí, unha sala pequena e tal, que é o noso aforo normal, pero bueno, no teatro aquí no lobby, por exemplo, neste tipo de teatros estáse ben normalmente porque suelen sonar ben, estás a gusto riba do escenario, e bueno, tamén é un sitio interesante para tocar. E sabendo que na grada está a vosa xente, toca o máis difícil de sempre, o ser profeta na terra propia. Sí, é difícil eso. Ten que ser moi difícil, sobre todo porque o mellor a xente xa está máis afeita a escoitarvos e di, bueno, pues non vou ir outra vez a Super F, ou sí, os que van sempre, pero é difícil atopar xente nova que se sume onde xa se vos coñece tantos anos, non? Sí, bueno, intentamos, para iso están tamén as redes sociais e tal, pero, bueno, sí, sabemos que temos aí un grupo de incondicionales que veñen por compromiso ou porque les gustamos, despois hai outros que, bueno, que pensamos que tamén veñen porque les gustamos, que non son os máis amigos, pero bueno, sí. Pois temos a opción de velos o dito os dous grupos, se che parece pechamos facendo un convite a xente dicindo que se vai a topar e porque ten que vir ver a Super F e a Madame Ver, 2 por 1. Bueno, pois teñen que vir porque vai ser unha cousa interesante, vai ver, a nosotros xa nos coñecen a maioría, non sei para onde teño que mirar. Onde queiras, que te collemos igual. Pero vide porque Madame Ver vale a pena, é un grupazo moi interesante e con unha cantante que é brutal, o sea, hai que vela. Falaba da modestia ao comezar, que seguramente ia sacar a colofón e o tedes falando de Madame Ver, cando é realmente Super F, que entraba Madame Ver ata aquí, que pedías o contrario. Así que a ver a Madame Ver, a ver a Super F e, sobre todo, a ver cultura, a ver música, porque non sabemos a veces o luxo que temos e espero que nunca teñamos que botarlo en falta. Apoyemos a cultura, apoyemos a música, seguir baloxe este venres cuns veciños, cuns amigos, con Super F. Grazas, Janel. A vosotros. Pois a opción de ver música en vivo, música en directo, aquí en As Pontes e con xente da casa este venres.